Dos cuatro partidos que se xogaron esta fin de semana, só fallou Taboada, que caeu por 4-0 no casa do Grixoa. Foi un partido dominado de principio a fin polos locais, que deixaron o Taboada unha xornada máis sen coñecer a vitoria no seu debut en preferente. Quen si acadaron a vitoria foron os de Óscar Méndez, que venceron onte por 2-0 o Páramo no Sangoñedo. Como dixera o adestrador o venres, non foi un partido nada sinxelo, xa que aínda que se adiantou no marcador Chantada no minuto 30 da primeira metade con gol de Cadete, non foi ata o minuto 94 xa no tempo de desconto onde se despexaron as dúbidas cun gol de Adrián. Despois desta xornada en preferente, o Taboada queda de penúltimo e o Chantada sobe o noveno posto. En segunda autonómica non puideron empezar mellor as cousas para o Chantada B, que se impuxo na casa do Antas por 2-3. Os de Quique adiantáronse con 2 goles, pero o Antas chegou a empatar o partido. Os chantadinos non fallaron e remataron a faena adiantándose outra vez no marcador e traendo os 3 puntos para a Vila do Asma. Os encargados de marcar foron Carballo, Noé e Adrián. Os chantadinos comezan a liga no 4º posto. En terceira autonómica tamén comezaron moi ben as cousas para o Atlético Chantada, que se impuxo ao Arenas por 1-2 con 2 goles de Cabezas. O primeiro chegou moi cedo, no minuto 10. Os locais empataron no 30, pero no 76 sentenciaron os chantadinos que comezan de segundo na táboa.